Eu quise agradecer o convite, é un placer estar aquí, e a verdade é que agradecer tamén todo o labor de Xosé, que vai a Carral todos os xoves de fin de mes a participar. É un carralexo máis, entón creo que era de cumpridas damas e cabaleiros vir aquí a facer tamén os honores, non? E darlle as grazas por vir sempre aquí, por nos dar. Poema é Fora do rezo, a todas as nais. Ti non entendes a inutilidade da miña escrita, eu non comprendo para que che serve tanto tulipán. Cuestiono a preferencia pola horta precapitalista en vez do paseo marítimo, co prexuízo da moderna entre a escravitude bordada na terra. Mentras ti rebates as horas no ordenador, sabendo da anemia da recepción, coa resignación da nai ante a filla metida a actriz porno. As dúas nos preocupamos pola escoliose allea sen ver a viga retorta na propia. Impoñemos cal é o dereito ao gozo para outra con sinceridade turrona. Inoculamos o desexo de algo mellor con cariño negacionista. Se cadra, ten que ver con que as dúas empezamos a ler o xornal polo final. Lectura traseira, chámanlle. O 23% da poboación, establecen. E resulta que a conta das nosas traseiridades déixanos a moitos ferrados nos marcos das estatísticas. Ao final, que ti prefiras o mandilón de Sachar antes que almorzar en bata de Purificación García non é tan distinto a que eu escriba rarezas en vez de levar presos os siños de Tous. Fixémonos sácratas ante o regulamento das necesidades. Somos das estirpe das que prefiren as leiras escritas en linguas e xéneros que queren facer pequenos, porque sabemos que nas parénteses está o que importa. Fora do ruido que berra, cal é a produción que vale? A nosa forza pasa do outro lado da liña poligonal, consciente e impermeable á cría intensiva de ruxerruxes, moi distintos aos teus e os meus axiomas, que ignoran calquera vigorexia. Tampouco hai moita diferenza entre as refutacións das túas cebolas e o apetito das miñas preguntas de teclas. En realidade, ti e máis eu vestimos o mesmo tecido que o resto preza de boa paz, porque temos a certeza de que non paga a pena aseverar o simulacro da mellor prenda cando todos os reis van vestidos e Midas morreu de fame. A única solemnidade é a do ciclo do grelo ou a coma na frase. Rejo a rejo, ringleira a ringleira, onde emerxe a creación sen trascendencia, abrimos con raño e boli as liñas, poucas veces rectas, que treman dos gromos de todas as fendas. E si, abofé, ti máis eu, ámbalas dúas, coñecemos que as traseiras son as mellores portas para atravesar casa e eira.